Continuamos neste Vigo Debate, estamos falando dese caso Saltamontes, da imputación da Concellería de Seguridade, xusto antes da publicidade, criticaba un pouco Teruca a postura do BNG, que se move na ambigüedade, ainda que están de acordo no mesmo. Serafín, te tocaba a ti respostar. Sí, a verdade é que ambigüedade ninguna por parte do BNG. Nós sempre o tuvemos claro e eu creo que xa fomos os primeiros en sair, xa tan pronto pasou, donde xa pedíamos responsabilidades e a seguimos pedindo. E, por suposto, que pedimos que, ademais, a máxima autoridade municipal, bueno, pois esa quen dé as explicacións, non? Que, ademais, é como corresponde, non? E non botarlle as culpas a outros. A verdade é que non entendemos a posición esa do PP. Ti decías que era el tema del protagonismo noso, pero eu creo que o que quería realmente, os que querían ter o protagonismo, era el Partido Popular, e as cousas hai que facelas ben, porque cando se fan mal, é dicir, el Bloque é unha organización e el Partido Popular é outra. A mí me consta que Luisa Sánchez, que chamou, mandou un correo ás 12 do sábado ás 12:11 minutos e 40 minutos máis tarde xa convocou unha rolda de prensa. É dicir, eu creo que se se vai a presentar un pleno lo normal nos grupos, eu que tamén estiven no Concello en algún tempo, bueno, pois o normal é que salíamos de un despachito, íbamos a outro, falábamos, mantiñamos unha reunión e de alguna forma, bueno, pois as cousas falando se entenden, non? E ti crees que o que non se pode aceptaría unha roda de prensa conxunta para anunciar a Pois non o sei, a eso solicitud será, de pleno? pero eso será Sabes xente que non. que está no Concello, pero claro, pero tú antes de anunciar o tema da rolda de prensa, o normal é que esperes tamén a resposta do BNG, non? Ti anuncias Non parece que o vas a normal, solicitar. non parece normal. E sobre todo, por eso nós tamén empezamos primeiro con esa posición de darlle ao alcalde as 72 horas, porque nos parece o máis lóxico, primeiro que se den explicacións. Podemos convocar un pleno e logo que o alcalde, como xa ten feito en outras ocasións, se vai e non está, non? Porque, ademais, últimamente desaparece prácticamente dos plenos. Entón, eu creo que o que hai que pedir son explicacións políticas. E, polo outro, por eso que non entendemos. Eu creo que non hai ningunha dúbida, ni siquiera ningunha resposta de tibieza, como creo que a calificou o Partido Popular, porque a nosa resposta é dura. Coincidimos na petición, claro que coincidimos, en os 4 puntos. E tamén estamos de acordo que se ao final o señor alcalde, lóxicamente, non dá explicacións, pois trataremos de convocar, porque non ten sentido que el Partido Popular ou el Bloque, por separado, que irán convocar un pleno porque non teñen a representación suficiente por separado como para convocarlo. Orío, para poner fin a este punto. No, yo dos cosas muy breves. Una, me ha dejado estremecido Serafín cuando es que se subió en el pulpo. Porque, en el Saltamontes. En el Saltamontes. Ainda en el peor. Saltamontes, perdón, que es peor todavía. Sí. Esto, bueno, yo ni se me ocurriría, y por otra parte, desde luego los niños de mi familia han tenido prohibido siempre subirse en esta... Yo he subido al Saltamontes. ¿Tú has subido al Saltamontes? Bueno, eso debe dar un miedo horroroso, porque Bueno, sí. Yo más de una vez me subí. Sí. Bueno, y la segunda es, yo creo que la política informativa en general de las instituciones públicas es siempre muy deficiente y cuando existe y cuando se desarrolla. Tenemos muy reciente ahora mismo la historia de la ministra de Defensa, Margarita Robles, que dijo que los recién desembarcados del crucero afectado irían al Hospital Gómez Ulla de forma voluntaria. Luego se dio cuenta del disparate y aquello se borró. ¿Qué quiero decir eso? Que hay que tomarse en serio la necesidad absoluta de explicarle al contribuyente, que es el que paga, las cosas y no callárselas, es decir, y si se las explicas, explicárselas bien y explicárselas con transparencia y con sentido común y con fidelidad y con buenas intenciones. Es lo que como periodista se me ocurre. Y aceptando preguntas de los medios. Eso es lo de las ruedas. Medios. Esto que se ha puesto de moda ahora, de que la rueda de prensa no admitimos preguntas,
eso es que va contra todos los planteamientos habidos y por haber del periodismo desde que el mundo es mundo, desde que por cierto estoy estudiando el primer periódico, y eso es una cosa al margen, el primer periódico que se editó en España, 1758 me parece. ¿Y era? Pues es un señor que se llamaba Nicolás Nifo, que fue el primero en que se le ocurrió editar un periódico diario, 1758. Ya queda lejos, Y, Siglo sí, XVIII. sí. Sí. Bueno, vamos a cambiar de tema. Antes citaba Teruca moción de censura. Precisamente eso querías preguntarvos, ao que aconteceu en Lugo, porque isto tamén foi un terremoto político que se falou moito en toda Galicia. Se sabedes que o PP se fixo coa alcaldía lucense 27 anos despois, tras 3 mortes de concellos socialistas, unha moción de censura apoiada por unha tránsfuga do Partido Socialista. Xulio, perdeu o PSOE esa alcaldía en Lugo por un proceso que se falamos de política e de coro, como ves este asunto? Outra vez a pequena política. A pequena política, o partidismo, o electoralismo, o populismo, outra vez. Non? Realmente é lamentable todo o proceso que se viviu durante anos, que costou moitísimo chegar a un pacto antitransfugismo, pero que callou, incluso o Partido Popular acabou firmando ese pacto antitransfugismo, o que o Constitucional confirmara e refrendara que a propiedade das concellerías de calquel cargo público é unipersonal, non corresponde ao partido, sino á persoa. Dende que se confirmou, se buscou como xustificación para manter algo que políticamente é absolutamente impresentable, pero que, evidentemente, en determinadas situacións pode ter unha certa xustificación, sobre todo cando haxa unha situación de tolería no municipio como a que se vive permanentemente en Ourense, por exemplo, que en Ourense capital, tiña que haber unha moción de censura dende fai siglos, non meses, sino dende fai un montón de tempo. Non? É obvio que é unha cuestión absolutamente legal, pero é que é absolutamente impresentable, máxime no caso, como ti estás apuntando, de aproveitar necroloxía, aproveitar 3 concelleiros mortos, aproveitar... No, 3 mortos non, non mates a tantos, que vades a quedar sin afiliados. Lara marchou para o Parlamento. Non, pero é que... Pero son cousas... Son os 3 por fallecidos, eu creo que son 3 falecementos. A primeira... 3 falecementos. O de Lara non se turno. conta porque deixou a alcaldía para ir ao Parlamento e se modificou o alcalde. Non, son ademais 3 falecementos. Máxime cando, ademais, a persoa que encabeza e que vai a ser alcaldesa durante un ano, que é outro dos elementos absolutamente impresentables. A lei marca que o último ano non se poden facer mocións de censura, pois aquí por pouco, o colleron por moi pouco. Claro, por que se fai non facelo, non permitilo o último ano? Pois por razóns obvias, porque con intencións exclusivamente electoralistas, pero é que cando non se daba unha situación de xestión absolutamente ben recibida polos lucenses, unha xestión ben valorada, non había xustificación algunha, salvo ese rifirrafe con unha concelleira que obviamente tiña determinadas ansias que non foron cumpridas dende o punto de vista personal. Me parece impresentable e creo que a señora alcaldesa, ademais, ten o precedente de ser a que puxo públicamente no candeleiro público os dichosos anónimos no seu momento que tanto xogaron para eliminar a un candidato político á presidencia da Xunta de Galicia, o noso secretario xeral, na que Elena Candía xogou un papel crucial, porque foi a que fixo públicos os anónimos que falaban dunha
cousa que os xulgados deixaron absolutamente claro non era en absoluto responsabilidade do alcalde por aquel entonces da cidade. É absolutamente impresentable, creo que os lucenses lle darán a volta dentro dun ano. Teruca. Bueno, vamos a ver, en primeiro lugar, quero decir que aínda que a mí non me gusten as mocións de censura, porque de alguna maneira é unha fotografía de un fracaso político, porque evidentemente as mocións de censura, cando se presentan, é porque algo vai mal, entón hai unha situación de fracaso. Con independencia de que eso non me guste, a moción de censura é un instrumento constitucional, é un instrumento legal, incluso é un instrumento de control democrático. A cidade de Lugo non tiña unha situación de estabilidade para nada, Xulio. Lara Méndez gana as eleccións, gana a alcaldía, gana as eleccións, non gana a alcaldía de Lugo, abandoa esa alcaldía ao pouco tempo, porque concurre as eleccións autonómicas da man de Besteiro, e aí produces unha ruptura do Partido Socialista, e ti sábelo ben. O sea, aí foi o gran cisma do Partido Socialista, e de aí ven a inestabilidade continua. Cando entra esta nova concelleira, María Reigosa, desde o primeiro momento os desencontros co alcalde Fernández eran públicos. Ela o denunciaba constantemente de que lle facía firmar documentos ilegales, que ela se negaba. Eu non sei cales eran os problemas, pero os problemas eran evidentes, estaban na prensa día sí e día tamén. Quero decir, por eso hubo 3 alcaldes, pero non 3 defuncións. E ademais que non ten ningunha relación o tema das defuncións co tema da inestabilidade. O gran problema da inestabilidade en Lugo realmente foi co presidente da Diputación, co señor Tomé. O señor Tomé ten unha denuncia de acoso sexual, unha denuncia moi seria, que se coñecía en Lugo dende facía moito tempo, pero ninguén o expresaba públicamente dando a cara, pero bueno, isto era o chascarrillo de Lugo, e eran moitas as mulleres que facían estas denuncias. E aí foi cando a ruptura foi brutal. Claro, ata o BNG e que non podía facer declaracións, porque, claro, non compartía eso, pero estaba apoiando ese goberno. Entón, aí foi cando se empezou a cocer todo isto. En Lugo non había estabilidade para nada, Xulio, para nada. O problema é únicamente con unha concelleira que subiu correndo as listas dos fallecidos. O aval de que Elena Candia, a actual alcaldesa, foi a candidata máis votada. O sea, é que Elena Candia, escasamente 500 votos foi os que lle faltaron para ter a maioría absoluta. Isto valida para presentar unha moción de censura con unha persoa que xa saíra do Partido Socialista e que xa apoiar algunha moción do PP porque coincidía en moitos dos plantexamentos do Partido Popular. Entón, isto realmente, se o apoian os concelleiros e é un instrumento constitucional, legal e democrático, por que non se vai a levar? Ti decías que, bueno, que a un ano das eleccións, evidentemente non o podían retrasar máis porque a partir do próximo mes non podían presentar a moción de censura, verdad? A propia Elena Candia, na súa toma de posesión, decía: pódese considerar moito tempo ou pódese considerar pouco tempo. Vamos a ver que sucede en Lugo en este ano, pero eu penso que esta situación vai lle dar estabilidade. E ao mellor non faledes para nada de defuncións. O sea, tan válida esta moción de censura como a que levou a Sánchez ao goberno. Tan válida é unha como outra. Ao mellor non é tan válido que se acceda a un concello como accedeu Anxo Quintana na primeira, Serafín, que foi por un asalto ao concello. Eso sí que non é democrático ni legal. Pero... Remata, por favor, un apunte, que foron 3 falecementos, Pero non 3 alcaldes. Pero Quen fala de 3 alcaldes? Claro, mellor 3 concelleiros, digo, que fixo baixar a lista. Claro.
Entón, non mezclemos o touciño coa velocidade por unha razón. O sea, realmente, o gran desencadenante desta crisis do PSOE de Lugo é unha actuación deplorable dun presidente da Diputación por acoso sexual a varias persoas e que, ademais, non só, o sea, abandoa a Diputación de Lugo pola presión, pero queda de alcalde en Monforte. E non só queda en alcalde en Monforte, sino que, claro, como a remuneración xa non era suficiente, a primeira actuación deste alcalde en Monforte é subir o salario. Isto é un escándalo, Xulio, é un escándalo. Serafín. Mira, Teruca, a diferencia entre o PP e o Bloque é que o Bloque, cando hai acoso, automáticamente pedimos a dimisión da persoa, independentemente de que logo apoyemos un goberno de progreso, porque tamén hai que saber separar as cousas. Digo, porque senón a xente ao final igual se confunde. O Partido Popular non. O Partido Popular, cando hai un acosador, aínda que logo salga inocente, é dicir, que aquí tampouco sabemos, non? É dicir, el Partido Popular apoia e arroupa, é dicir, que as diferencias son importantes tamén, é dicir, que cando se fai, e como me metiste o tema da Allariz, eu quero dicirte que todo o mundo fala da Allariz porque eu creo que é unha maravilla, non? Entón, non busquemos o que tal, porque tamén estábamos en outros tempos, era outra época, e seguramente... Pero foi un asalto. E seguramente Un asalto con el trampista. caciquismo que se movía daquelas, poderíamos falar dabondo sobre ese tema, non? Porque todos vivimos aqueles tempos inda que estábamos prácticamente na transición e tiñamos que facer moitas accións que hoxe, lóxicamente, non se farían. Algo tamén aprendemos en democracia, que eso é importante. Eso é moi importante. Mira, claro que hai un dereito a facer a moción de censura e a mí me parece moi ben que se faga si corresponde facela, porque a veces non se fan ben as cousas. O problema é cando hai transfugismo polo medio. Porque o transfugismo, dende o meu punto de vista, incluso debería ser algo que teria que estar totalmente prohibido. É dicir, cando votamos por alguén... Mira, eu non me levo ben con toda a xente do BNG. É normal, verdad? Porque son tantos, me levara ben con todos. Eu voto o BNG, eu non voto as persoas que van ali. Hai unhas discusións políticas, vai unha serie de persoas. A mí me parece que o máis lóxico, o máis hixiénico políticamente tamén falando, é que cando unha persoa non está de acordo ca trayectoria da súa organización, é dar un paso atrás e marchar. Porque realmente a nivel municipal ou a nivel político, de verdad que a xente... É que algúns nos pensamos que somos unos maravillosos, que cando vamos nos de candidatos que somos lo máximo mundial. E iso non é certo. A xente que ten algo de cultura e sabe máis do que nos pensamos, é dicir, a quen vota é a organización, vota políticamente. E entón, bueno, eu creo que o transfugismo había que eliminalo. Non é só que, digamos, o poñemos todos nos estatutos e logo lo incumplimos. Non, hai que eliminalo. Oye, que nós tamén o pasamos en algún momento cando as cousas non foron ben e hubo xente que se quedou cas actas de un partido, de outro partido e non do partido que había votado a xente. Decir, eu creo que iniciar un goberno que en Lugo, desde o meu punto de vista, estaba funcionando ben e o que está iniciando el Partido Popular o está iniciando con unha trásfuga. E sempre que hai trásfugas, se empezamos a ver historia, hai corruptela detrás do trásfugismo, por moito que ela diga que non. Sempre hai corruptela. Porque cando cambia de partido e lle dá a outro, é porque hai algún tipo de ofrecemento e iso o sabemos seguro. O sabemos seguro. Sempre hai algo, tú non te preocupes, tú non sei que... Calquer detalle, decir, aquí o que non podemos é decir, pero tampouco ten tanta importancia. Importancia políticamente, o vimos antes no outro punto. Todos sabemos que seguramente, que ela non tirou, non foi ali a romper os saltamontes. Ten responsabilidades políticas, pois isto é exactamente igual. E as organizacións políticas, a ver se dunha vez por todas empezades, algúns a ter responsabilidades políticas e deixades de lado o tema dos trásfugas, porque eso non dá ningún tipo de exemplo. Non dá ningún tipo de exemplo. Es verdad, yo estoy absolutamente de acuerdo. Los tránsfugas
siempre producen, es decir, un comportamiento de este tipo siempre produce sospechas de que hay un quid pro quo, de que yo me inclino por cambiar de bando a cambio de algún complemento, evidentemente. Entonces, yo también estoy de acuerdo con que la moción de censura o cualquier tipo de opción de ese tipo es absolutamente legal, no tiene, y además forma parte del juego político, pero el transfugismo de por sí es muy desagradable, independientemente de lo que pueda haber detrás. Es decir, ya solo cambiar de chaqueta, en fin, es muy desagradable. Por tanto, Lugo siempre ha sido además una plaza en la que siempre ha habido mucho problema y mucha... a mí me queda muy lejos porque evidentemente no estoy en absoluto muy seguro ni tengo un conocimiento especial de la política de Lugo, pero a mí me parece que esto es una situación pues políticamente difícil de explicar y sobre todo difícil de disculpar. Bueno, estamos en la recta final. Un apunte simplemente quería dar de que, como estamos nesta semana de conmemoración do Día das Letras Galegas, o uso do galego, porque a última estatística do Instituto Galego dicía que en 2014, foi en outubro, que o galego era minoritario por primeira vez en Galicia e descoñecido para un terzo dos nenos e nenas. Bueno, casi empiezo yo, porque venga, somos vale. único que no fala galego, castelán en esta tertulia. E non podo facer outra cousa porque o galego o falo moi mal. Entón, isto... Pero entendes? Sí, perfectamente, eso no hai Este é un dato importante, Sí, entiendo. Incluso el gallego que es más profundo, más, ¿no? Y además no solo lo entiendo, sino que lo respeto y lo quiero. Otra cosa es que yo sea capaz de leerme una novela entera en gallego porque me cuesta, ¿no? Pero creo que es un bien que todos tenemos derecho a disfrutar. Creo que es una forma de cultura extraordinaria y creo que además las muestras de gallego en la literatura en general son maravillosas y yo no tengo otra cosa más que, además, como gallego de adopción y como vigués de adopción, pues estar absolutamente orgulloso de la lengua gallega. Te pasa como Claudio Giraldez, que lo entendéis pero no lo habláis. No lo hablamos porque nos da vergüenza. No sé si Efectivamente, no lo hablamos, no falamos porque nos da vergoña, non podemos facelo ben, non? Entón, pues, procuramos expresarnos en castellano porque nos resulta máis fácil, non? Es una pena porque yo creo que teníamos que hacer el esfuerzo, pero yo soy el primero en entonar el mea culpa y decir que yo no soy capaz porque me da vergüenza, y me da vergüenza hablar con vosotros en gallego, que todos lo habláis muy bien, porque sois nativos. Ben, unha reflexión breve tamén, Xulio. Sí, a verdade é que hai unha presión social tremenda a favor do castelán. Eu lembrome de Quintana, precisamente, de que decía aos meus fillos en casa falan en galego, no colexo falan en galego, pero en canto salen ao recreo, falan castelán. Fora dese medio, falan castelán. A presión é tan tremenda que hai que reforzar todo o que podan facer as administracións. Por sorte, bastante se fixo, e que hai que recoñecer que bastante se fixo, na administración autonómica, nas administracións municipais, etc. Hai campos onde todavía é difícil penetrar, sobre todo no xudicial, no dos medios de comunicación, que é tremendo, porque a presión é tanto a prol do castelán que é moi difícil de superar. Co cal, o que teñen que seguir a facer as administracións, incrementar as administracións, é traballar en todo o que poda favorecer o uso do galego e dificultar o que se opoña a que haxa ese maior uso de galego, porque o máis grave do asunto é que, a pesar de que teñen os estudios, a formación no colexio, donde máis falla é canto máis xoven se é, co cal hai que facer un esforzo tremendo no que as administracións teñen que involucrarse. Un minuto cada un para rematar, Teruca, Serafín. Ti, Serafín. Eu? Sí, me da igual.
Bueno, mellor que remate Serafín porque seguramente que vai a facer mención a Begoña Camaño porque a conocía personalmente que remate el. Eu só quero dicir unha cousa, cal é a esencia do uso galego? Precisamente o dixo Manu Orío que non é galego falante, a vergoña a practicalo. Recentemente falaba eu coa persoa responsable de unha fundación importante literaria e dicíame que aínda non fixera ningunha intervención en galego, personalmente, pero que lle gustaría que o próximo premio que está convocado fose unha novela galega e que non se lle presentaban moitas. Eu decíalle, perdes a vergoña, porque se algo somos os galegos é tolerantes con as persoas que queren practicalo, que queren unirse á lingua, aínda que non o falen ben. Eu tampouco falo ben, pero si é certo que cando ti empezas a practicalo, isto é como unha inversión lingüística que se di. Ti pensas en castelán e traduces, eso non te dá a fluidez que ti desexas, pero en canto ti levas un tempo falando en galego, xa pensas en galego, eso é diferente. Eu penso que se está orientando moi ben por parte da comunidade autónoma o tema do galego, si é certo, como ben decía Manu cando lle preguntei, el entende o galego e a población entende o galego, os nenos coñecen o galego, o problema é a práctica. Eu teño bastantes expectativas con esta iniciativa do Pacto Polo Galego que se presentará no primeiro semestre porque é unha iniciativa que pretende unha adhesión social. Falouse co estamento judicial, por exemplo, con todos os estamentos económicos, educativos, para que realmente sea un tema social o uso do galego. Eu son unha enamorada do galego, son unha enamorada da lingua, porque creo que nos fai únicos, que nos representa e que nos cohesiona. E só vou a dar un dato importantísimo para que practiquemos o galego, que desgraciadamente non se practica na cidade de Vigo e na administración local está desaparecido. A min é que de verdade prodúceme unha mágoa tan grande ver os plenos municipais donde pouquísimas persoas falan en galego é que é unha obriga que nas administracións utilicemos o galego. O dato que iba a dar, o galego está moi unido á lusofonía. A lusofonía, o galego e a lusofonía achéganos a 250 millóns de persoas en 4 continentes, en América, Brasil, moitos países, en África, en Asia, en Europa, e que temos que facer ese esforzo de ler en galego, de ler literatura portuguesa tamén, e de querer e amar a lingua. Serafín, venga, Mira, o mellor galego é o que se fala, independentemente de como se fale. O peor Ese é é o o que mellor non se galego. fala. O peor é non falalo. Exacto. É dicir, eu, aproveitando o tema de Begoña Camaño, como decía antes Teruca, eu primeiro o que faría sería unha recomendación ás administracións para que tomen en serio o tema da desaparición do galego, é dicir, que é moi importante e, sobre todo, porque afecta moi directamente a xente nova. Co cal eu creo que hai que cambiar algunhas normativas e, por suposto, o que levan pedindo tanto dende a Real Academia como dende a Mesa pola Normalización Lingüística como no propio ensino, retirar o tema do decreto do 2010, o decreto plurilingüe, que ao final o que fai é limitar un montón o tema do idioma, non? E, sobre Begoña, eu, activista, feminista, foi activista, sobre todo, ademais, na defensa do galego. Eu creo que eso foi impresionante, porque ademais era unha muller crítica e unha muller botada pa diante, que te decía as cousas na cara. Recordo unha vez cando militaba en Esquerda Galega e eu que pensaba que era o tío máis duro del mundo en aquel momento, porque era moi novo, aínda, e me dixo que éramos unos blandos, non? E me quedei, porque era unha periodista, escritora, pero escritora foi despois, unha periodista que era capaz de interpelar
al que estaba entrevistando, que eso era moi importante, non? E sí que me extraña que, a verdad que botei de menos, non? En estes días, eu que estou así en diversas actividades relacionadas co tema de Begoña e estar tamén ca irmán, que está en este momento tamén moi activa no tema, Bea Camaño, a verdad que botei de menos que aí que o Concello pois que non fixera algún acto sobre unha viguesa que ademais é importante, non só como periodista, sino toda a trascendencia que ten, a trascendencia que eu son dos que digo sempre pensando no futuro, digo, bueno, pois a desgraciada morte da compañeira e amiga Begoña pode traer no futuro, pois, abre as portas a xente nova. Eu que estou indo aos actos nos colexios, é acojonante como a xente o está asumindo, e iso é importante. Hubo todos os líderes... Tens que terminar xa, Todos, non, remato así, é que todos os líderes, aqueles que marcaban o paso tal, que faleceron novos e en plenitude, eso correuse, incluso na canción. Nino Bravo, se chega a estar vivo, seguramente non hubiera triunfado, tanto como triunfou porque morreu con 28 anos. Mira, unha matización ao que acaba de pero decir, rápido, que me están tirando as orellas. moi rápido. É unha mágoa que en Vigo non se celebre nada. Eu preocupeime de averiguar por que non se facía nada en Vigo, por que o Concello non impulsaba nada. Estos actos, os actos do Día das Letras Galegas, os impulsa a Real Academia. A Real Academia dixo que tuvo un boicot por parte do Concello que non se lle facilitou nada e que tiveron que ir para Santiago. A primeira vez na historia do Día das Letras Galegas que non se celebra no lugar onde naceu o homenaxeado, porque cando se fixo a Fernández de Riego, que era residente en Vigo e moi afincado en Vigo, fouse a Lourenza, porque era o sitio onde el nacera. O sea que realmente o boicot a Begoña Camaño foi dende a súa cidade. O mesmo a Radio Galega, que tampouco permitiron quitar moitas das grabacións interesantes que tiñan de Begoña, que aí si ten responsabilidades directas a Xunta de Galicia. Orio, disfruta do cumpleaños. Muchas gracias. Buen día. Teruca, Invitará algo, sí. non? Carlos Castro. No puedo. Vamos, te lo recordar. Sí. Bueno, vindiga semana máis Vigo Debate aquí en Televigo. Adeus.